Aparece Celidonia, bruxa vella e desdentada. Leva unha vasoira rota e anda encollida e queixosa. Ai, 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 vaia trompada levei. Teño que repasar a vasoira, vai vella como a min. Ah, vou a ver onde caín, a ver se acertei co sitio. Vostedes, estou en Xalundes, non si? Si, isto é Xalundes. Ai, dóeme o lombo. Vou sentar neste curruncho mentres agardo polas miñas comadres. Aparecen tres cegos cantando. Miñas donas, meus señores, aquí estamos os tres cegos. Vimos contar unha historia, ai mamasiña, que medo. Cos meigallos e pantasmas neste arrepiante castelo vive o xigante Xuvenco. Ai mamasiña, que medo. Ten Xuvenco grandes dentes e grandes ollos funestos. Ten voz de tronco arrepiante, ai mamasiña, que medo. Cando chega a noite fecha, se o Xuvenco famento, paga o primeiro que atopa, ai mamasiña, que medo. Logo de papar a xente co bandullo sacheo, déitase cun ollo aberto. Ai mamasiña, que medo. Quen se tope co xigante pode facer testamento. Nós fuximos por si acaso, ai mamasiña, que medo. Vanse os cegos. Mm? Va, andrómenas, paparruchas, quen vai crer semellante historia? Nós! Eh? Pero que clase de xente vive aquí? Se ese conto non asusta nin os meniños. Ai, canta burreña, sodes todos uns caballos. Sí, señor, uns mamaleixóns, uns... Alto aí un momentiño, disculpe, pero non imos consentir que unha forasteira veña facernos chufa. Iso que os aquí presentes, habitantes todas deste lugar, ben sabemos que o de Xuvenco non é un conto. Ai, non digas o seu nome que me desmaio. A min, cando oio dicir Xuvenco, dáme unha comechón. Parade, que si dicides ese nombre espirro. Achus! Pois eu ao dicir o seu nome choro sete choros.